Pensa neste grupo parlamentario que hoxe analizamos o que vai a ser, analizamos algunha das iniciativas que ali vamos a tratar sobre elas, como é ni máis ni menos, gracias a todos e a todas, moitas gracias. Algo que ten hoxe falado, discutido o noso grupo, pois é ni máis ni menos o que é a estrategia que está levando a cabo a oposición, é basicamente tamén a través de o que é o grupo do Partido Socialista Obreiro Español en Galicia, e que ten moito que ver pois con unha estrategia que nós non llevemos en absoluto pois rumbo, o que si llevemos é que ten unha finalidade, facer moito ruido, e facer a poder ser pois mediáticamente a vida imposible ao que é este goberno ou ao que é a vida cotiá deste Parlamento. Hai un vicio importante que é o da soberbia e de creerse nun momento determinado que todo é seu. Os cartos dos que fala o señor Pepe Blanco non son cartos do señor Pepe Blanco, son cartos de Galicia. Son cartos que xa tiñan que haber estado en Galicia fai moito tempo. Eu sempre lle recordo ao señor Pepe Blanco que deixe de inflar o peito e de enseñar a capa, porque o pacto do Obradoiro é ni máis ni menos o reconocemento de que o Partido Socialista Obreiro Español, o goberno do señor Rodríguez Zapatero, non tiña cumplido con Galicia nos seus plazos nin os seus presupostos a hora de traer a alta velocidade a Galicia. E antes, de inflar ese peito o señor Pepe Blanco, se lle podía recordar que en estos momentos hai 3.000 millóns do pacto do Obradoiro que tiñan que estar xa licitados e que non son. E, polo tanto, non vamos a falar do que son presupostos que despois non se cumplen, pero si lle pedimos eso, que deixe de ter esos actos de soberbia e, sobre todo, que deixe de patrimonializar como propios o que son os esforzos e os cartos dos galegos. En esa